E entramos de cheo nese minuto final, proba máis importante do programa hoxe, co amigo Anxo como protagonista, por chegar aí a ese quinto chance, terá a opción de pelexar por ese bote. E se vos tamén queredes saber o que se sinte pelexando por un bote aquí no plató do Atrápame, xa sabedes, 618-388-087. Agardamos polas vosas mensaxes e tamén agardamos que hoxe o noso amigo Anxo leve o bote. Está en 29.000 euros. Aí os vemos. É unha moi boa cifra que hoxe pode marchar para Nigrán con Anxo e igual acabas cambiando de coche máis que arranxalo, por qué? Veremos. Billete e abondo. De momento iremos acerto a certo, pregunta a pregunta e como sabedes tamén os da casa recibirá Anxo 100 euros por cada unha das que acerte. Se dá no gravo nas 5, levará o bote. 5 categorías, temos hoxe como todos os días. E hoxe son Anxo estas que ves a continuación. Xogaremos con montes, cantantes, acrónimos, o Xapón e cidades. 60 segundos por diante e 29.000 euros de bote. Ningún máis, ningún menos. Preparado? Sí. Pois veña, moita sorte. E tempo. Montes. En que mítico monte tivo lugar a batalla onde os romanos se fixeron co control de Galicia? Medulio. É correcto. Cantantes. Con que famosa cantante ten dous fillos en común o futbolista Gerard Piqué? Shakira. É correcto. Acrónimos. Que significado ten o acrónimo ferroviario Talgo? Trens articulados. López Goicoechea. Paramos o tempo. Paramos o tempo a falta de 27 segundos. Aplauso máis que merecido para Anxo, que bo arranque. As dúas primeiras acertadas, ese Monte Medulio e Shakira. E quédanos saber se o acrónimo de Talgo é ese que dixeches ti. Dixeches tren articulado López Goicoechea. López Goicoechea. Serían 3 de 3 se acerta e só nos quedarían o Xapón e cidades para levar o bote do Atrápame, para levar os 29.000 euros que temos hoxe en xogo. Preparado para continuar? Sí. 27 segundos por diante, fai bo uso deles Anxo. Concentración. E tempo. Non é correcto. O Xapón, palabra xaponesa referida a un arte consistente en facer figuriñas con papel. Origami. É correcto. Cidades. Cal é a segunda cidade máis poboada de Kenia? Nairobi. Paramos o tempo. A falta de 13 segundos e dúas respostas nada máis para levar o bote. Veremos se Nairobi é a segunda cidade máis poboada de Kenia, o que é seguro é que imos volver a esa categoría de acrónimos para dar co acrónimo completo de Talgo. Quero que me digas correctamente a que responde cada letra de ese acrónimo de Talgo. Seguimos agora en África. Sí. Vamos ver se ese Nairobi é correcto ou non é correcto. 13 segundos para que pases ou contestes según máis che conveña cando retome o tempo. Telo, Anxo, sí? Sí. Pois veña, máxima concentración, moita sorte. E tempo. Non é correcto. Acrónimos. Tren articulado ligero Goicoechea. E que máis? Goicoechea, nada máis? Tren articulado Goicoechea. Ordóñez. Non é correcto e Sí. tempo. Tempo. Que mágoa. Que mágoa e que ben xogado, Anxo, máis que merecido. Ese aplauso e esa admiración. Vou ir pola última de xeografía que nos faltou. Nairobi, queda en Kenia, é a súa capital, e é a primeira cidade, é a máis poboada. A segunda era Mombasa. Mombasa, aí estabas un pouquiño lonxe, pero tamén moi ben tirada. E Talgo significa tren articulado lixeiro. Goicoechea, Oriol. Esa o é de Oriol, non é de Goicoechea, pero meritoria resposta que dou só a nada de sumar 100 euriños máis. Parabén, Anxo, igualmente moi ben xogado. E estes acertos teñen, por suposto, a súa recompensa, 300 euros que leva Anxo para Nigrán. Ben suados, ben gañados. E ollo que ese bote segue a medrar. Xo vistes, 29.100 euros no próximo programa. Agardamos por vos. Ata a festa.